Turismo de Galicia e Deputación de Ourense avanzan na dinamización turística da provincia e especialmente da Vía da Prata, que no que vai de ano xa foi percorrida por 8.772 peregrinos, un 13% máis que no mesmo período de 2023. Nun encontro de traballo entre os representantes da Xunta e da Deputación de Ourense abordáronse ademais outros asuntos de interese relacionados coa seguridade viaria dos peregrinos dentro da estrategia da Xunta de Galicia na que está a destinar 40 millóns de euros no horizonte do vindeiro Xacobeo 2027, actuando en máis de 150 kilómetros dos 9 camiños de Santiago para afastar os peregrinos das zonas perigosas de circulación. Ademais, tamén se plantexou unha ruta cicloturista para a Vía da Prata. Tanto Xunta como Deputación coinciden no carácter estratégico do itinerario xacobeo para toda a provincia, valorando de xeito moi positivo a campaña de divulgación Vía de la Plata, tu camino comienza aquí, dispoñible en diferentes pantallas digitais de estacións de tren que conectan coa provincia de Ourense e que logrou 5 millóns de visualizacións desde que se puso en marcha o pasado mes de outubro. Esta iniciativa ten como obxectivo promover a provincia de Ourense como punto de inicio do Camiño de Santiago, utilizando un transporte sostible como é o caso do tren e fomentar os recursos naturais, patrimoniais e gastronómicos deste itinerario xacobeo. A través dun total de 5 pezas audiovisuais ofrécese a alternativa de chegar ás estacións de alta velocidade da Gudiña ou de Ourense desde as que distan respectivamente 8 e 5 etapas, incluindo os últimos 100 kilómetros ata Compostela.